Esta é a 15ª edición do Mercado de Nadal do Barco, que terá lugar os días 20 e 21 de decembro na Praza do Concello. O horario será de 11 da mañá a 2 da tarde e de 4 da tarde a 8. É un programa moi equilibrado porque ten tanto actividades para os máis pequenos como para os máis maiores. Este ano reducimos un pouco o número de produtores porque cambiamos o formato que ao largo da semana que ven xa veredes cando empecen a montar. Van a ser 17 postos de alimentación, 15 de artesanía e 5 asociacións sen ánimo de lucro, en total 37 stands. A programación comeza o sábado día 21 coa inauguración do mercado ás 11:30 e a continuación ás 12 un vermú de Nadal, que é unha cata cun precio de 5 euros, prazas limitadas, terá lugar na sala de exposicións da banca. Será un vermú con degustacións de produtos do mercado variados con viños, vermús e ginebra, mostos e licores de Valdeorras, conducido pola enóloga Cecilia Fernández. Pola mañá e pola tarde tamén teremos obradoiros, neste caso será para os máis pequenos, son gratuitos, prazas tamén limitadas. Na sala de exposicións da banca serán con La Imperfecta, obradoiro de árbores de Nadal, de ás 11 da mañá e ás 4 da tarde, creación dun portavelas de Nadal ás 12 da mañá e ás 5 da tarde e decoración con alambre e papel craft de a 1 da tarde e ás 6. Ás 5 temos Maxia de Nadal, é un espectáculo para os máis pequenos que se chama No Nadal toca Maxia, da compañía Maxia e La Manga, para inyectar maxia e misterio ao mercado. Todas as actividades, temos a mala suerte de que chova como pasou hoxe, terán lugar na Praza de Abastos. Despois tamén terá paralelos a estas actividades do sábado. Despois Orlando vai vos falar do Mercado Xusto, que tamén se desarrollará na mañá do sábado. O domingo 21 empeza ás 12 con un show cooking conducido por Nola Fernández, xefa de cocina da Tasquería, restaurante estrella Michelin de Madrid, Ana Amaya, súa metre, e Adrián, propietario e xefe da barra da Tasquería. Dime. Dijiste O que? sábado 21, domingo 21, sábado 20. Error. No, digo por la... Sí, error mío. O precio serán 10 euros, tamén será na sala de exposicións a banca. Tamén teremos obradoiros durante todo o día, pola mañá con Spombini Designs, que será dunha coroa de Nadal, xa sería para todos os públicos, tanto nenos como máis maiores, e inscripcións no posto de Spombini. Pola tarde temos con artesanía en xebre en 2 turnos, un ás 4 e outro ás 5 da tarde, que é creación do teu trasno de Nadal. Ás 5, para os máis pequenos, teremos a nosa pequena festa de Nadal cunha disco móvil Moc Moc, cun remember de temas dos 90 e dos 2000. E ás 7, como todos os anos, a chocolatada solidaria, no que voluntariamente podese doar unha cantidade simbólica ás asociacións que están participando no noso mercado.